noite, señoras e señores, benvidos, benvidas un venres máis ás Pontes hoxe edición televisiva. Novamente, ao longo dos vindeiros minutos, imos repasar todo o que acontecía nesta última semana no Concello das Pontes e comezamos con obras, porque o Concello licitaba esta mesma semana os traballos dunha nova fase da Avenida da Habana. O obxectivo, continuar coa renovación deste vial, tanto a nivel de servizos como renovación estética. A Avenida da Habana vai continuar a mudar de aspecto e que o Concello vende licitar os traballos de reposición de servizos e pavimentos nesta rúa dende o número 99 e ata a cruce coa rúa Cabanas. Cuarta fase dos traballos que suporán unha inversión de 166.538 euros con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña e que implicarán 4 meses de obras na zona. O proxecto suporá unha actuación dun total de 150 metros da marxe esquerda do vial e o obxectivo pasa por seguir a liña das 3 fases xa executadas previamente. Así, instalarase unha nova rede de recollida separativa de pluviais, tamén se porá en marcha nova iluminación pública con nova distribución e tecnoloxía LED e repórase a pavimentación das beirarrúas. O igual que nas fases previas, vanse a eliminar as barreiras arquitectónicas quedando ao mesmo nivel que a calzada. O proxecto vaise completar con papeleiras e xardineiras, realizadas en madeira de londo con accesorios de inox e coa sinalización horizontal necesaria de pasos de peóns, prazas de aparcadoiro accesibles e portacolectores. Tamén esta semana se licitaban os traballos de pavimentación no vial que une Cabeza dos Fornos con Casas Hermas no Aparral. 60.000 euros se van destinar a estes traballos. O Concello das Pontes aprobou o expedente de licitación do proxecto de mellora do pavimento no camiño que une Cabeza de Fornos e Casas Hermas no Parral. A inversión no proxecto vai ascender a 60.164 euros que van correr a cargo da Deputación da Coruña, fondos cos que se sufragarán as labores de limpeza e despexamento xeral das cunetas, reafirmado dos bordos e rebacheo xeral da superficie e, ademais, levarase tamén a cabo a aplicación dunha nova capa de aglomerado en quente para regularizar o firme, sen modificar o ancho da plataforma nin realizar novos afirmados. Deste xeito, o que se pretende é garantir a seguridade dos usuarios e usuarias dun vial de 900 metros de longitude clave para o tránsito agrícola e veciñal da zona e para a súa mobilidade e conexión co centro urbano. E de obras que se veñen de licitar, neste caso, a obras que xa están en marcha, porque tamén arrincaban nos últimos días unha nova fase, a última xa, das obras de mellora de servizos e tamén mellora estética da Avenida de Galicia. A Avenida de Galicia afronta xa que será a cuarta derradeira fase da súa transformación, tanto estética como funcional, e que a pasada semana botaban a andar os traballos para cambiar o pavimento e as redes de saneamento no tramo deste vial entre os cruces coa rúa Sergio Rivera Chao e Santiago Apóstol. A empresa Ambientum está a encargarse dunhas obras coas que concluirá o proceso de remodelación estética de servizos da principal vía de comunicación do centro urbano. Os traballos que seguirán coas liñas marcadas nas 3 fases anteriores, cunha inversión de 269.163 euros e que se van sufragar con cargo a Deputación da Coruña. O proxecto, que ten un prazo de execución de 4 meses, vai permitir eliminar o desnivel entre a estrada e as beirarrúas peonís, mellorar a eliminación e a separación da rede de drenaxe e da rede de saneamento. De feito, xa están en marcha as labores de demolición das beirarrúas na marxe dereita do vial, onde xa non está permitido aparcar. Con respecto ao resto de traballos, colocaránse redes separativas de drenaxe, instalarase nova canalización eléctrica con puntos de luz máis eficientes enerxéticamente, instalaránse captafaros no paso peonil e tamén se van colocar sinais de paso luminosas. En relación ás beirarrúas, seguirase na liña das fases previas, xa que se eliminarán as barreiras arquitectónicas. A calzada e as beirarrúas van quedar ao mesmo nivel, colocaránse baldosas prefabricadas e tamén se van instalar papeleiras, xardineiras e bancos, ademais de repoñer a sinalización tanto vertical como horizontal. E duns traballos que arrencan a outros xa finalizados, porque o Concello tamén daba por rematados os traballos de mellora da Rúa da Balsa. O Concello vende dar por rematados os traballos de mellora de servizos e pavimentos na Rúa da Balsa. Tras dunha inversión de 109.053 euros con cargo a Deputación da Coruña, este vial presenta xa un novo aspecto estéticamente máis acorde coa zona e con novos sistemas de saneamento con redes separativas e de iluminación. Precisamente o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, e presidente da Asociación de Veciños Beira do Eume, Calixto Acción, visitaron hai uns días a zona para supervisar o resultado final dunha intervención que tivo como obxectivo mellorar a accesibilidade e renovar os servizos públicos no tramo comprendido entre a Rúa Tras da Ponte e a Rúa do Eume. Ademais da colocación dun novo sistema de iluminación pública e de saneamento, estas obras completáronse coa instalación de mobiliario urbano e a reposición da sinalización horizontal e vertical, o que permitiu non só mellorar a estética da rúa, senón tamén a súa funcionalidade.
Cambiamos radicalmente de asunto, tamén de rexistro e de temática, porque os traballadores e traballadoras de Insaprint vanse desplazar o vindeiro día 23 a Madrid. O obxectivo, poñer en marcha unha concentración coincidindo con ese proceso xudicial que teñen aberto contra a dirección da empresa de artes gráficas. Os traballadores e traballadoras de Insaprint volverán sair á rúa para dar conta da súa desconformidade co expediente de regulación de emprego que hai uns meses puxo en marcha a dirección da empresa de artes gráficas. Así, segundo anunciou o Comité de Empresa, organizarán o día 23 de outubro en Madrid unha concentración na Audiencia Nacional, coincidindo co xuízo de impugnación do ERE, que de hoxe se deixou na rúa 79 persoas. Ademais desta concentración, tamén está previsto organizar unha nova movilización aquí nas Pontes, diante da Casa do Concello, aínda que non hai data marcada. Unha decisión que tamén recibiu o respaldo dos traballadores e traballadoras na asemblea celebrada a pasada semana. Polo momento, as demandas dos empregados e empregadas seguen a ser as mesmas que meses atrás, xa que o que se pretende é que a INSA cumpra co acordo rubricado hai algo máis dun ano de manter o emprego ata decembro de 2026. Un acordo ao que se chegaba hai ano e medio tras doutro expediente de regulación de emprego que supuxo o despedimento de 120 persoas. Neste momento, nas súas instalacións de Penapurreira tan só quedan 25 traballadores entre oficinas e almacén e que realizan labores de limpeza, unha situación que seguirá ata marzo cando se executen estes últimos despidos. Dende a representación dos traballadores denuncian que se trata dun ERE fraudulento e que a dirección da empresa non tivo intención en ningún momento de buscar unha alternativa, como demostra que durante o período de consultas e Insaprint se dese de baixa do imposto de actividades económicas. E coa chegada do outono, regresa tamén un dos certames gastronómicos máis populares non só das Pontes, senón tamén de toda a comarca. Regresa Saborea as Pontes e xa coñecemos algúns dos pratos participantes. 13 locais hostaleiros da vila van tomar parte nesta 15ª edición dun dos concursos de petiscos máis populares da zona. 13 interesantes propostas gastronómicas van protagonizar a que será a edición número 15 do certame de tapas Saborea as Pontes. Esta mesma semana, no local da Asociación Coempo, presentáronse os 13 petiscos de outros tantos bares, cervexarías e restaurantes que van participar na edición deste outono e que volven chamar a atención pola súa orixinalidade, presentación e, por suposto, pola calidade dos seus ingredientes e preparacións. Así, entre os días 16 e 19 e do 23 ao 26 este mes, as cervexerías Jardín, Venus, Taberna de Pan, Chocolador, Medulio, Fervenza, Segunda Cueva e Excalibur, xunto co restaurante La Pícola e os bares Trastoi 3, Safari, La Caseta del Parque e o Hotel Pontes do Eume, tratarán de convencer a xurado profesional e público de que a súa proposta debe ser a gañadora deste ano. Entre as opcións para esta edición podemos atopar hamburguesas, versións dos típicos freixós, empanadillas do máis sorprendentes, raviolis ou produtos da terra como gambóns e carne celta. Todo un prazer para os padais máis exixentes e un atractivo para que veciños e visitantes desfruten da boa gastronomía local. Nos vindeiros días editarase o folleto físico e online cos petiscos, o lugar onde desfrutar dos mesmos e a súa descripción, ademais das papeletas que os clientes terán que cubrir con 6 selos de outros tantos establecementos para tomar parte no sorteo de 1.800 euros en premios. A maiores para este ano, creouse unha aplicación para o teléfono móvil onde se poderá puntuar cada etapa e que suporá 50% do voto popular. Seguimos a falar de gastronomía, de produto local, pero neste caso ímonos ata Goente, porque xa están a preparar unha nova edición da súa Feira do Queixo e do Mel da comarca. Unha iniciativa impulsada da Casa do Mel e mediante tamén o Concello das Pontes e que tamén vai incluir xornadas formativas, porque tamén regresan esas xornadas apícolas para axudar á formación, neste caso, dos apicultores da zona. A Casa do Mel de Goente está xa a preparar a edición número 26 das súas xornadas apícolas e que os días 11 e 12 de outubro van converter a parroquia pontesa nun dos referentes da apicultura a nivel comarcal e, por suposto, galego, mediante unha programación na que formación e promoción dos produtos da zona comparten protagonismo. Dende a Casa do Mel de Goente volverán a apostar por ofrecer interesantes xornadas e conferencias, tanto aos seus socios como apicultores de todos os puntos de Galicia, e que se van desenvolver na carpa que vai quedar ubicada a carón da Casa do Mel o día 11 dende as 11 da mañá. Serán 3 conferencias que vai inaugurar a veterinaria Filipa Pucariso, cunha charla sobre a importancia dos ácidos orgánicos e sustancias naturais para controlar a barroa. Seguidamente, o técnico da Casa do Mel, Iago Vilela, e a veterinaria Iria Bellas van dar conta dos resultados do Plan Apícola 2024-2025 e tras o xantar ás 4:30 o enxeñeiro Ramiro Martínez vai abordar a relevancia do cultivo de castiñeiros como especie melífera. Aproveitando esta cita, a Casa do Mel vai desenvolver a súa asemblea anual, neste caso dende as 6 da tarde.
E tras a formación do sábado, o domingo día 12, tocará desfrutar dunha nova edición da Feira do Queixo do Mel de Goente, que vai celebrar a súa 15ª convocatoria. Novamente habilitarase un mercado para os apicultores da zona que porán á venda os seus produtos e que van contar coa compaña dos produtores de queixo da feira tamén de outros puntos da comarca. A semana non van faltar os postos de artesanía, alimentos de todo tipo e diferentes actividades para o público infantil e adulto, como obradoiros de cociña, actividades de animación e incluso un servizo de comida durante a xornada. E ímonos agora ata Xanela, porque pasado domingo desenvolvían unha nova edición da súa carreira e andaina solidaria As Pontes Contigo. O obxectivo deste 2025 era recadar fondos para as actividades e cursos que dende a Xanela se realizan ao longo do ano, e novamente volvía a ser todo un éxito. Ponteses e pontesas de idades do máis variopintas e condicións físicas moi dispares volvían poñer as deportivas o pasado domingo por unha moi boa causa. E que a Asociación A Xanela celebrou a terceira edición da súa cita As Pontes Contigo, unha carreira e unha andaina solidarias para recadar fondos dirixidos a sufragar os seus cursos e actividades. A Rua 8 de marzo volvía a ser o punto de partida e chegada dos diferentes percorridos deseñados para este ano, con distintas distancias segundo cada categoría. Unha andaina polo centro urbano de algo máis de 3 km e unha carreira para os máis adestrados con 5 km de distancia e que percorreu as rúas máis céntricas das Pontes. Preto de 400 persoas, tanto nenos como adultos, tomaron parte nestas diferentes probas, onde o obxectivo non era ser o máis veloz, senón botar unha man e apostar pola inclusión, xa que este ano tamén houbo percorridos adaptados a persoas con algún tipo de discapacidade física. Entre os participantes non faltou a representación municipal, da man dos concelleiros de Benestar Social Tania Pardo e Obras Roberto Rivera, que se sumaron á andaina popular, ademais de que encabezaron eles a entrega de premios na que contaron coa compaña do presidente da Xanela, Carlos Castro. Malia que aquí o importante era colaborar na carreira absoluta máis veloz foi o pontés Juan Carlos Rochela, mentres que a pontesa Teresa Kurnikova do Trieume se facía coa primeira posición na carreira absoluta feminina. A semana entregáronse agasallos a todos que participaron nas carreiras escolares e incluso houve un recoñecemento para o deportista máis veterán, que recaía no naronés José Pantín López, de 79 anos, ou para entidades como as Panaes, que rexistraron o maior número de participantes. Unha xornada de deporte, diversión e convivencia, na que o importante era botar unha man e tamén visibilizar que o deporte pode ser inclusivo e que non entende de idade ou capacidades físicas. Ímonos agora ata a biblioteca porque volvían render homenaxe ás cantareiras, as homenaxeadas este ano polo Día das Letras Galegas. Neste caso convidaban a poetisa María Lado, que ven precisamente de publicar un traballo sobre esta figura. A Biblioteca Ribera Rouco estreou a súa programación de outono recibindo como convidada a María Lado. A escritora e poetisa de Cee presentou na nosa vila Canta a miña compañeira, un volume editado pasado mes de marzo por Xerais, e no que dá conta da figura desas cantareiras, ás veces invisibles, pero que foron unha peza fundamental para transmitir a cultura oral galega mediante as súas cancións, retrousos e historias. Un traballo no que se rende homenaxe a esas figuras que nos séculos escuros se encargaron de transmitir a poesía popular galega mediante as súas coplas e cantos, e no que tamén ocupa un papel fundamental as 6 mulleres que este ano foron homenaxeadas pola Real Academia Galega o pasado 17 de maio. Adolfina Rosa Casás, Eva Castiñeira, Manuela Lema e as irmás Prudencia e Asunción Garrido son tamén protagonistas desta publicación. 6 mulleres que, tal como apuntou María Lado, son a representación das moitas máis que ao longo dos anos foron as responsables de que non caese no esquecemento esa tradición centenaria da lírica popular galega e que non só chegou aos nosos días, senón que tamén está a servir de referencia e inspiración ás novas xeracións de músicos e artistas galegos. Tamén a biblioteca impulsaba esta semana novas actividades para o público máis novo. Regresaban os xoves na Biblio e da man dos vellos coñecidos, Teatro Gazafellos. Coa chegada do outono tamén regresan á programación habitual as actividades para os máis pequenos da casa. Unha delas é o exitoso programa Xoves na Biblio, impulsado pola Biblioteca Ribera Rouco para desfrute das crianzas e tamén para que se acheguen ao mundo do teatro, os monicreques e os contos. Onte mesmo Xoves na Biblio abría o pano dunha nova tempada da man duns grandes da escena infantil, Teatro dos Gazafellos. A formación de Ferrol trouxe tas puntes os seus contos de lobos, unha particular reinterpretación de clásicos como a Carapuchiña Vermella ou os Tres Porquiños, pero nesta ocasión cun lobo algo máis apoucado que o terrorífico animal que coñecemos de sempre. Véntete pa que nada. Vale, vamos meternos na casa. Sabes o que tens que facer, non? Sí, pero ya... Vamos a lo, métete na tua casa. Ai, que maravilla de casa. Ai, pero tes manto máis espacio do que pensaba, Sí, vamos collelas. Tócame. Toca, chame, toca, chi. Aquí non le monta porco. O le montísimo porco. Tamén fue ves como una. Su meu.
día baixo. Abra! Onde está? Escoita, é tua casa. Ben, pregunta quen é. O lobo. Pregúntelle que quere, porque igual non quere algo. Pregúntelle que quere. Que queres, fillo? Queres soplar a casa? Pero tú como sabes sin preguntar? Pregúntelle, que igual non é iso. Igual non quere soplar a casa. Hola. No, quiero comer. Oh, en serio, a ver, en serio. Dille que me hables. Como non me abres? Cerra a porta. Como non abras, ti puño nunha palla. A ver, home. Que non é así, home. Es que o que dixo ela. A ver, se os nenos o saben xa. Sopla, sopla. Si, puño lume sea. Pero non é cuestión, non. Cocidinha. A ver, anda. Soplarei e soplarei e en casa derrumbarei. Sabes esa frase? Sí. Pois veña comigo, en playback. 1, 2 e 3. Foi con un pouco máis de ansia, non? Tras desfrutar desta primeira proposta, a vindeira semana Xoves na Biblio vai estar protagonizada polo grupo A Xanela do Maxín, outro xa coñecedor do que é actuar sobre as táboas da Casa do Peso. Para esta visita, a formación que dirixen Celtia Figueiras e Xosé Vidal traerán o espectáculo A Maga Sarganta, unha actividade para maiores de 4 anos que mestura contos de toda a vida con trucos de maxia protagonizados por unha feiticeira que vai facer do seu público o principal protagonista das súas historias. Como sempre, a función botará a andar ás 6 da tarde na Casa do Peso con entrada libre ata completar aforo. Teatro infantil e tamén teatro xuvenil tivemos estes días aquí, neste caso sobre o escenario do Auditorio Municipal Alobi, porque puidemos contar coa visita da compañía de teatro amador Camteán. Presentaban unha serie de monólogos dedicado á muller e a distintas problemáticas que as afectan e que levan por título Espellos. O teatro foi unha das grandes apostas da pasada fin de semana e que o Auditorio Municipal Alobi abría as súas portas novamente a interpretación en directo que trouxo ata nosa vila a compañía de teatro amador Camteán. A formación dirixida por Fernando Martínez Gallego presentou na nosa vila Espellos, unha colección de monólogos nos que as mulleres coparon todo o protagonismo da man de media dúcia de historias nas que con ironía e humor se puxeron en riba da mesa temas como a desigualdade, a violencia de xénero ou os micromachismos. Sí, usted podría ver reducida su pensión en un 50%. Ay, no, pero no se me altere, que no le estoy diciendo que se le vaya a reducir, sino que podría verse reducida. De usted dependerá, claro está, y del uso que usted decida darle a esta bolsa de magdalenas. Pois sí, resulta que para seguir cobrando íntegra a miña pensión de viuvez teño que facer que hoxe fina coma unha destas magdalenas. Se o consigo, mañán fina estará afinada, corte mordida, natural, concursada e certificada pola OMS, por suposto. É que, como di o meu amigo funcionario, trátase de un programa piloto. A OMS quere reducir o gasto das pensións actuando exclusivamente en viudas. Non quero unha ambulancia. Prefiero pedir un taxi que me leve ao hospital. Onde vostedes fixeron a reserva non. Irei a un hospital público para ir a miña filla. Non é de vostedes, non é do banco. É miña. Todavía teño opción de decilo. Iso estaba moi claro no contrato que firmei. Está decidido. Que vou non lamentar? Non o sei. O único que sei é sinto neste momento é que hai unha vida que vai nacer e que importa máis que a miña. Sobre o escenario pontés puidemos desfrutar das actrices Gema Miranda, Julia Yáñez, Celeste García, Mari Carmen Torres, María José García e do actor Alfredo Rodríguez, que deron vida a distintas situacións da vida cotiá coas mulleres como protagonistas. Unha proposta que con humor e gracia non deixou indiferente ao público local e que deste xeito se chegou algo máis a como pode ser a vida cotiá das mulleres e todo o que teñen que afrontar e sufrir polo mero feito de selo.
Non abandonamos o Auditorio Municipal a Lobi, iso sí, cambiamos de xénero, deixamos o teatro, ímonos á música, porque ali mañá se vai desenvolver unha nova edición do Festival de Rondallas da man da Rondalla Vila das Pontes. A Rondalla Vila das Pontes está xa cos últimos detalles do que será unha nova edición do seu festival anual de outono, unha convocatoria que mañá sábado ategará de guitarras e laúdes o Auditorio Municipal a Lobi. O programa desta cita vai contar non só coa formación anfitriona e que se encargará de dirixir o mestre Xurxo Iglesias, senón tamén con outras dúas agrupacións convidadas que non quixeron deixar pasar a oportunidade de volver visitar a nosa vila. Así dende Ferrol chegará a formación Soelas, baixo a dirección de Fran Rodríguez. A esta formación tamén vai se sumar o Orfeón de Tribes, que se vai encargar de dirixir a mestra Sandra González. O certame arrincará e todos serán e, como sempre, será de entrada libre ata completar aforo. E un moi bo plan para desfrutar da fin de semana pode ser tamén o cine. Regresa o ciclo de cine á sala de proxeccións da Casa do Peso e novamente con dúas interesantes propostas para o público adulto e tamén para o público infantil. Temos Sirat, a última película de Oliver Laxe, e tamén Tipos Malos 2. Chega o outono e con el nova tempada de cine na sala da Casa do Peso e que o Concello presentou xa o cartel de propostas para público adulto e infantil do que poderemos desfrutar durante todo este mes. 8 propostas onde podemos atopar drama, comedia e cine de aventuras, con filmes como Heidi, Sirat ou Los Materialistas e con propostas para todas as idades e gustos que se inauguran mañá coa sesión infantil das 5 da tarde. A proposta neste caso para os máis novos é o filme de animación Tipos Malos 2, na que unha banda de atracadores reconvertidos a bons cidadáns e xa retirados deberán tomar a decisión de realizar un último roubo para despedirse por todo o alto da profesión. No ha sido fácil con una reputación como la nuestra. ¿Quiere trabajar en un banco? ¿Por qué no? Algunos de mis mejores recuerdos son en bancos. Robó aquí 3 veces. ¿Fue este banco? ¿Cómo vamos a empezar de cero si nadie confía en nosotros? Os voy a vigilar muy de cerca. ¿Pero qué haces? Me he agobiado, ¿vale? Soy un agobiado. Me llamo Kitty y estas son mis socias. Entonces sois como las tipas malas. Necesitamos a los tipos malos para el mayor golpe de la historia. Puede que no sigáis las noticias, pero ahora somos buenos. No, os lo estoy pidiendo. No me digas que sois malos otra vez. No, nos han tendido una trampa. Tenemos que demostrar que somos buenos. Haremos sabotaje. Venga, señor maestro del disfraz, te toca. Prometo imitarte con respeto. ¿Dónde están mis flores? Prego, cappuccino. Redes, dime que estás lista. Seré tu hacker personal. Serpiente, necesitamos tu músculo. Llego tarde a yoga. ¿Yoga? ¿Os creéis que tengo este body de sentarme a ver la tele? Entonces tenemos que descuartizarlos miembro a miembro hasta que lo único que recuerden sea el dolor. Vaya, vale, iba a decir detenerlos, pero si hay tiempo podemos descuartizarlos. Siempre hay una primera vez, ¿no? ¡Súbenos, serpiente! ¡Yoga, baby! ¡Vamos! ¡Estáis de broma! ¡Abrir izquierda, cerrar derecha! Ah, vale. Tipos Malos 2 conta novamente co respaldo de DreamWorks e proxectarase tanto mañá como domingo ás 5 da tarde. E xa para a sesión adulta teremos o filme que vai presentar a España na carreira dos Óscar. Falamos de Sirat, o último proxecto do galego Oliver Laxe e que protagoniza Sergi López, dando vida a un pai que viaxa a Marrocos para buscar a súa filla desaparecida durante unha rave no deserto. Unha historia dura e incómoda que retrata como é a vida no Sáhara Occidental e que se vai proxectar mañá ás 7:30 e 10 da noite e tamén o domingo dende as 7:30 da tarde. Como xa é habitual, as entradas están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na billeteira da Casa do Peso unha hora antes de cada un dos pases da fin de semana. Está en el desierto. A lo mejor estará por ahí. ¿Vosotros vais a ir? ¡Vamos detrás de ellos! ¡Venga! ¿Nos estáis siguiendo? Este coche no va a pasar. Pues vamos a seguir igual. ¿Dónde es la fiesta? En el sur, cerca de Mauritania. La guerre a débuté cette nuit. L'aéroport militaire a été touché, d'épaisses colonnes de fumée s'en échappent. Afak, a una. Aquí solo hay polvo.
E ímonos agora de festa porque as nosas cámaras tamén estiveron o pasado domingo no barrio das Campeiras. Tocaba festexar por todo o alto o 35 aniversario non só desta asociación, senón tamén o 25 aniversario da posta en marcha do seu local social. Música, diversión, boa compaña, eses son os ingredientes estrela dunha boa festa. E se por riba se suma a celebración de 35 anos de historia e un colectivo veciñal que sabe como divertirse, a solución xa teñen da man, porque falamos do colectivo de veciños das Campeiras que cunha xornada de diversión continua quixo conmemorar os seus máis de 30 anos de actividade. E que onte o campo da Rúa Cobelos e o local social do barrio quedaban pequenos para albergar a veciños da zona e tamén integrantes e exintegrantes da xunta directiva da entidade, ademais de ponteses e pontesas de outros puntos da vila que non se quixeron perder esta convocatoria tan especial porque non todos os días se cumpre 35 anos de actividade. A festa arrincou, como non podía ser de outro xeito, con música tradicional, co grupo Canabella e cun xantar popular do máis saboroso. Para a sobremesa, tocaba a diversión dun bingo que se encargou de dirixir toda unha experta na materia, la Calamares. Paramos aquí porque habían cantado línea. ¿Cómo te llamas? Bueno, ¿cómo te llamas tú? Jesús, María y José. Pues la línea es correcta. Han cantado línea. Un aplauso para Jesús. Mira, ya os había dicho que... Vente. Que los regalos de mi bingo, o sea, lo de menos es el bingo. Son las cosas que pasan y las cosas que ha tocado esto. Ya lo siento, el del bingo es un poco mejor, pero la línea es una cosa... Vale más la bolsa que esto. Ya ha tocado un plátano, una funda de plátano, siempre sí. Es para que pongan los plátanos cuando vayas a trabajar y no se te mustie el plátano. No sabe qué decir el pobre. E como en toda festa que se prece, ten que haber música e estiveron a rondalla Vila das Pontes, a rondalla de Mugardos e o Duro Caramelo. One.
Música para amenizar unha tarde do máis divertida concorrida e que quedou como testemunho de que a esta asociación pontesa lle queda aínda moito tempo de vida e de facer do barrio todo un referente da sociedade local. A actividade da pasada fin de semana tamén pasaba polo circuito de velocidade de As Pontes. Ali tivemos unha nova edición do programa Xogade coas motos para chegar o motociclismo aos pequenos e pequenas. Para saber se un deporte é ou non para nós, o mellor é probalo. Vivilo dende dentro, precisamente ese é o obxectivo do programa Xogade coas motos, impulsado pola Federación Galega de Motociclismo. A iniciativa repetía paso por As Pontes tras o éxito de outras convocatorias e lograba reunir a un nutrido grupo de nenos e nenas menores de 15 anos interesados en probar a adrenalina da velocidade, a tensión da competición real, o traballo que hai detrás dunha carreira de motos ou o que supón o día a día dun piloto profesional. A nosa vila sumábase así a pasada fin de semana ao calendario galego deste tipo de actividades formativas e que inclúe un total de 9 paradas nestes meses de verán e outono por outros tantos municipios galegos. Por o circuito pontés pasaron preto de medio cento de nenos e nenas de entre 6 e 15 anos que puideron probar o que subirse a unha moto de velocidade, participar en diferentes exercicios para dar conta da súa pericia e precisamente demostrar o seu nivel ou interese por adentrarse xa de xeito máis profesional neste deporte. 8 horas de formación teórica e tamén práctica, en sesións grupais de unha media, e coa que se pretendía chegar a esta disciplina aos máis novos e se cadra descubrir algún talento deste deporte por toda a comunidade. E que as sesións non se incluíron leccións teóricas, senón tamén prácticas nun pequeno slalom o que fixa as delicias dos participantes. A marxe das indicacións profesionais da xornada, os seus participantes levan xa para o seu recordo a diversión que supón subir nunha motocicleta e sentirse como o mesmísimo Marc Márquez. E quen sabe, se nun futuro, algún destes nenos ou nenas vai ser quen de emular a estrea catalana. E das motos, o mundo do tenis, porque tamén podemos desfrutar nestes últimos días dos encontros do primeiro torneo de tenis Concello das Pontes, organizado polo Clube de Tenis Pontes, onde tomaron parte preto de 50 deportistas. O Clube de Tenis As Pontes quixo recibir o outono da man da primeira edición do torneo de tenis Concello das Pontes. Unha cita que na súa estrea logrou contar con preto de medio cento de xeareiros do deporte da raqueta non só da nosa vila, senón tamén dos concellos da contorna. Durante unha semana, as pistas da canle cuarta foron o escenario das diferentes fases de grupo e rol das eliminatorias, dunha proba na que o domingo tivemos xa campións oficiais, e no que na proba absoluta masculina o título foi para Darío Vila, que se impuxo na final a Ramón Tallín e sen complicacións, 6-2 e 6-1. En categoría infantil, o pontés Teo Fernández na proba masculina e Arianda García en rapazas facíanse co trofeo pontés. O primeiro tras derrotarse en problemas a Darío Rodríguez por un dobre 6-0 e García tras disputar en a igualadísima final ante Navia Carreira, que se decidía nun super tiebreak por 11-9. Finalmente, na proba Levín, Irene Santamariña era quen de impoñerse a Ana Otero na final por 6-2 e 7-6, e o pontés Lucas Fernández facía o propio na súa categoría, que se disputou na modalidade dun todos contra todos. Pois ata aquí todo por hoxe, pechamos xa a semana e, como sempre, agradecéndolles que confíen en nós para manterse o día, neste caso da actualidade municipal. Lembramos que regresamos o vindeiro venres, dende as 9:30, pero que a información continúa tanto en Radio Ome de luns a venres a 1:30 da tarde, con informativos municipais, como nas redes sociais e na página web do Concello das Pontes, aspontes.org. Teñan moi boa semana.